Chamo o do soldado. Sí, sí. Pará de todo, pará de todo. Hola, muy buenas noches. Hola, buenas noches. Buenas noches. Arrepinteuse. Hola, soy Roberto Vilar. ¿Hay alguien al teléfono? Sí. Muy buenas noches. A ver, Roberto, ¿qué pasa? ¿Eres tú a persoa que che tocou o sueldazo? Sí, debes ter mala cobertura que hai moita ruxida por aí. Pero digo, de verdad, eres tú a persoa que lle tocaron os 5.000 euros ao mes durante 20 anos? Sí, o que pasa é que ainda non os cubre. Non sei se vai ser verdade, se van pagar ou non. Esto cando foi? O lunes? Sí. Ostras. Pois sí que é a jueves. Sí. Pero como pero que decir, como estás? Tú como te enteraste? Enteréme porque me dixo da outro. Pero como tú traballas, dixéronos que traballabas na hostelería. No, na hostelería pero por lado de fora. Por lado de fora. Pero oiche. Dime, ti sabes que chamou un veciño teu? Ah, eu non sei nada, eu puxen agora a televisión e puñe aí que había que o Adrián, que é o veciño, claro, como eu. Adrián, oi, que eu estudiei, onde estudiaste tú, Roberto, queria te saludar. Eu estudiei no Seminario de Santa Catalina. Como? Que tú estudiaste no seminario que estudiei eu? Exactamente, en Mondoñedo. E tú és máis novo que a mí, claro, dixéronme que tiñas 40 e pico. Tu queres saber moito, non te dixeron, tu queres non saber. Non, a ver, ahora digo xa verdad, chamou un veciño teu e dixenos, ten 40 e pico anos, traballa na hostelería, está casado e ten dúas fillas. Eso foi o que non dixeron. A mí, o das fillas, que eu sepa, non sei se teño, se non, é casado, tampouco. Pero espera unha cousa. Ti eres o que lle tocou en Santiago ou o que lle tocou en Vocation? No, a mi tocou en Santiago. Vale, tú eres o que lle tocou en Santiago. Vale, tú enteras esta noticia porque cho di o vendedor. Home, claro. Ostras, pero e tú que faz? Ostras, que son 5.000 euros ao mes durante 20 anos. Eu jardei o boleto na cartera, jardei no ben para non perder. Agora, a ver, se paga. Pero onde está o boleto? Tenho na carteira. Pero iso hai que levarlo ao banco. Ai, xa perto o tempo. Que estou traballando mañás. Dios mío, que ruxida é. Pero vamos a ver, a ti explicaría xo da 11 o que hai que facer, non? Moita atención, non lle prestei porque levaba presa. Pero quero dicir que falaría... Non, si, pero si sei como hai que fazer todo o trámite. Porque sabes que primeiro che dan 300.000 en man. Como? Oi, te escoito moi mal, eh? Digo, que che dan 300.000 e despois 5.000 euros cada mes 20 anos, non? Sí, correcto. E os 300.000 tampouco xos deron? No, de momento non, que non fun levar. Vale, e vas seguir traballando ou non? Home, a ver, que un contrato como que teño indefinido hoxe en día non consigo calcar. Ostras, pero... A ver... Tú canto estás ganando ahora cada mes? ¿Eh? ¿Canto estás ganando cada mes? 1.150.
ahora vas a ganar, después de impuestos, sobre 3.000 limpos cada mes. Sí, la suma de 1.150 que cobro, se suma 4.150. Eu digo unha cousa, tú fai o que queiras. Ahora, eu deixaba de traballar. Sí, pero son 1.150 euros menos que teñen para tomar algo. Bueno, e o resto pa gasto. Él dixo que traballaba solo de mañá. Sí. Non nos pode dicir en que traballas? Home, a ver, se non xa se empeza a saber moito tamén. Que fuerte. E algún capricho? Vas te dar algún capricho? Pois sí, tiña ganas de comprar un John Deere, un 515. Non, sen coña. Un que? Un 515, para restaurar. Pero que é iso? John Deere. Un trator? Home, sí. Me cago, ainda vais comprar un trator para traballar máis? Home, a que é facer caleira con todo, é vendela. Bueno, entón sabemos que estás solteiro, que tes 40 e pico anos, que traballas polas mañás, que vives no campo porque queres un trator. Sí. Pois que pasada, José María. Xa, tú queres saber como me chamo José María. Ahora, eu digo unha cousa. Eu, se son tú, creo, eu diría que son a todo o mundo, listo, e disfrutaría, naide te vai secuestrar, ni te vai roubar. No, pero seguro que ven algún a tabernería a ver, apaga algo. Sí ou sí, antes me falaba. Bueno, oiche, Roberto. Dime. Se algún día fixeran unha comida, unha xuntanza dos examinalistas... Espera. Pasaré polo teu lado e direi, son José María, xa te darás cuenta de quen son. Ti sabes, José María, que o sábado despois de Semana Santa todos os anos hai xuntanza de examinaristas en Mondoñedo? Ah, pois non sabía, eu non estaba informado disso, O sábado despois de Semana Santa, sempre. O domingo, logo. No, o sábado. No, quero dicir, o sábado santo, no, a siguiente semana, o siguiente sábado. Ah, vale. Bueno, pois, pouco vas tardar en conocerme. Bueno, eu... Con teu permiso, se queres, o xoves despois de Semana Santa, chamámoste. Parece-te? Bueno, pois se queres chamarme, podes-me chamar sin problema ningún. A ver como vai a cousa. A ver que fixe. Ahora, en serio, tens que estar moi feliz, ou non? No, home, sí, a ver, unha alegría daia, porque tal como van o tema da vida que subeu todo, pois, sabes, un alivio dacho. Un alivio. Son 5.000 euros ao mes 20 anos. Sí, pero bueno, de aí tens que quitar moitos gastos, eh? O precio que vai ao gasóil, a luz, a todo, cando te das cuenta, estás a preto. Este é increíble. A ver, que che van quedar 3.000 libres cada mes. Cada mes durante 20 anos. Home, sí, a ver, é unha cantidad un pouco bonita. Bueno, José María, gracias por chamar. Nada, gracias a ti. A ver se nos vemos logo ese sábado despois de Semana Santa. No, pero o jueves despois de Semana Santa chamámoste, o sábado vémonos, vale? Vale, perfecto. Un abrazo a todos. ¡Nada boa, tío, nada boa! Moitas gracias.